Bueno, bos días a todos, graciñas por estar aquí. Vamos a empezar. Estuve lendo a prensa a Innovar e como non vía unha noticia que eu sei desde fai varios días, teño que darlle a noticia aos medios de comunicación porque non está enterados. Ademais son dar noticias que o alcalde non dá. Entonces alguén terá que dalas. Bueno, vamos a falar do Plan Xeral de Ordenación Urbana, que están salindo noticias de que xa temos, xa estamos desarrollando e xa temos autorización. O que non di é que o xulgado número 2 da Estrada acaba de pedir que se lle reenvíe ou que se lle envíe toda a documentación do Plan Xeral. Hombre, nós non sabemos por qué, imaginámolo, pero non sabemos por qué. Entón, por iso nós votamos de menos que o alcalde non dé explicacións ao respecto. Pero que si está confirmado que esa documentación foi solicitada. E nós consideramos que con estas noticias, que son noticias de verdad, digo eu que será noticia que o Plan Xeral teña que ser enviado ao xulgado, digo eu, con estas noticias que estemos facendo propaganda co Plan Xeral de cara ás eleccións, pois parece cando menos sorprendente que non se fale do que realmente está pasando e que se conten milongas aos ciudadanos de que estamos desarrollando o que non estamos desarrollando. É certo que o proxecto da Bayuca só afecta a terrenos municipales, polo tanto aí non habería ningún problema, pero non é menos certo que a ampliación da Alameda en estas circunstancias, co Pexón no Supremo e co Pexón no Juzgado da Estrada, eu creo que non é moi razonable falar de ampliacións da Alameda. Non só por eso, por outras cousas, pero entendemos que na situación xurídica na que está o plan é moi desaconsellable entrar en outros conflitos máis, porque é o que supondría a expropiación de terreos para ampliación da Alameda. Tanto o noso consello ao alcalde é que, primeiro, que deixe xa de facer propaganda co plan, que diga a verdad que está pasando co plan, que diga a verdad, que abandone proxectos que, aparte de non conquerir o apoio ciudadano en este momento, posto que eu creo que hoxe na prensa veíamos que o paro creceu en Galicia outra vez. Ademais é a terceira comunidade de España donde máis crece. Que estemos falando de ampliacións de alamedas e non estemos falando de buscar suelo industrial público, de ter políticas de emprego ou políticas de industria para o que nos creemos que é absolutamente fundamental a creación dese suelo industrial público, pois entendemos que non é estar pensando no beneficio dos ciudadanos, sino estar pensando en dar noticias de impacto na prensa para conseguir votos. Por lo tanto, eu creo que o alcalde debe de explicar por que está o plan no juzgado número 2 da Estrada, ou vai a estar, cando yo reenvíen ou envíen, e que pasa co Supremo, e deixarse de facerlle creer a xente cousas que en realidad non se van a levar a cabo, como é a ampliación da Alameda. Porque eu creo que nadie, excepto el mismo, está de acordo con que esa sexa a prioridade neste momento. Enlazando con isto, hai un conflicto ahora mismo co tema do cementerio, non? E isto tamén se enmarca dentro do desarrollo do Plan Xeral e da actividade urbanística da Estrada, que é a ampliación do cementerio, que está creando problemas entre os veciños que necesitan un nicho e os propietarios dos terrenos colindantes que non queren ver a casa rodeada de nichos. Bueno, nós evidentemente, o que temos que dicir é que
esta solicitude de ampliación de licencia ao Concello leva exactamente 4 anos no Concello e que o alcalde non foi capaz de resolver este conflicto e nós entendemos que debe resolverlo ya. Non hai motivo para que despois de 4 anos andemos dicindo durante toda a legislatura que somos moi bons, que se xestionamos, que solucionamos, e despois resulta que vemos que non se soluciona, que non se xestiona e que se está creando un conflicto serio entre propietarios e demandantes de nichos. E iso eu creo que o alcalde, canto máis tempo deixa pasar, máis conflictos se vai a crear. Por lo tanto, o que nos lle pedimos é que diga de unha vez se ese proxecto de ampliación é viable ou non. Porque eu creo que é o que espera todo o mundo, tanto os que queren os nichos como os veciños do cementerio. E, por tanto, ten que definirse ou se vai a outro tipo de cementerio ou se dá esa licencia, que non pode estar na indefinición permanente despois de 4 anos, digo, de 4 anos para tramitar unha licencia. Ademais, el mismo di que a lei do solo facilita ampliacións, pois algo pasa. Eu sei que, por exemplo, os informes técnicos do Concello son negativos. Eso sei, non? Con toda seguridade. É dicir, urbanísticamente parece ser que esa ampliación ten informes contrarios tanto da asesoría xurídica como dos arquitectos. E logo faltan os informes sectoriales. Pois, bueno, non sei se os hai, se non os hai, se non os hai porque non os hai, se os hai porque querín. A cuestión é que non hai definición por parte do alcalde en torno a esa licencia, e ten que habela. Despois de 4 anos, eu creo que xa chegou o momento de que, en vez de reunirse e decir cousas que non veñen a conto, porque fixo moitas declaracións con respecto ao cementerio na prensa e non resolveu absolutamente nada. É dicir, estamos no mismo caso do plan xeral. Estamos facendo propaganda co plan xeral todos estes anos e resulta que o plan xeral cada vez ten máis juzgados. Cada vez están máis juzgados. Vamos a batir o récord de juzgados co plan xeral. Por lo tanto, este caso é o mismo. Que resolva e que se deixe de reunirse. Porque reuníndose non facemos nada. Que resolva e que non faga máis rodas de prensa ni máis reunións. Ou vai para adiante a ampliación ou se vai a outro tipo de cementerio. E iso é o que ten que decidir o alcalde, que para iso está. Por último, sabemos que non se están facendo as lecturas dos contadores da auga. Non se están facendo as lecturas dos contadores da auga. Eu teño notas de prensa de contadores de agua do alcalde a punta pala, desde o 2011 hasta o 2014. Notas de prensa a montóns, o mismo caso, pero non se están facendo as lecturas. E estamos en abril, e habría que habela feito en marzo, posto que se paga trimestralmente. Que é o que pasa? Que as lecturas, pois pasa unha cousa moi sencilla. Hai un mínimo exento de pago. Si facemos as lecturas de 2 trimestres, vamos a cargar ese mínimo. Si facemos a lectura, pode o veciño sobrepasar ese mínimo, porque non se fixo a lectura cando tiña que haberse feito. E, polo tanto, que pode pasar? Pode pasar que o veciño se lle faga un recargo cando realmente non tuvo ese consumo, porque a lectura non se fixo cando tiña que haberse feito. E entendemos que se o cobro é trimestral, a lectura ten que ser trimestral, e a día de hoxe non se fixo esa lectura. Por lo tanto, isto tamén é algo que habrá que explicar, porque de non ser así, que mínimo se lle vai a aplicar se se fai a lectura en maio. Se non se fixo a lectura en marzo, como sabemos se esa persona sobrepasou o mínimo ou non sobrepasou en marzo, que é cando tiña que haberse feito a lectura. Por lo tanto, outro exemplo máis das brillantes gestións, basicamente na prensa, é iso que non ten ningún experto en comunicación, pero mi madre como se despacha. Se chega a telo, isto sería terrible. Por lo tanto, nós o que lle pedimos ao alcalde que menos prensa, máis realidades, máis xestións e menos propaganda. Xa estamos cansados
cansaos, e por favor que explique por que está o plan xeral solicitando o xulgado número 2 o plan xeral. Bueno, eu creo que hai unha denuncia do secretario anterior polo chapuza da aprobación que se fixo do plan xeral. En primeira instancia foi desoída ou archivada polo xulgado daqui da Estrada, polo número 1, creo que foi. Isto recurreuse, planteouse na audiencia provincial, e a audiencia provincial remiteu ao juzgado da Estrada. Isto estou dicindo que eu me lo supoño, pero non sei, que quede claro. A orden de que non se archivase eso, sino que esa denuncia tiña que ser investigada. E, polo tanto, por iso, o xulgado ahora número 2 pide todo o expediente do plan xeral que foi remitido á Xunta de Galicia. Porque, como é ben sabido, ese plan aprobouse con un informe chapucero dunha secretaria accidental en contra dun informe do secretario titular, que o alcalde non inclueu na documentación, creo, que mandou a Xunta, creo que foi así que non se inclueu, e ademais, cando o alcalde no pleno quixo facer, ou o secretario no pleno quixo facer mención a ese informe, o alcalde lle quitou a palabra e lle impideu decir que esa aprobación que non era legal. E, polo tanto, eso agora tendrá que investigar o juzgado número 2 da Estrada. Bueno, isto todo é lamentable, pero para facer este tipo de aprobacións, mellor que non sobra feito ninguna, porque o que estamos facendo é metendo o Concello nun lío xurídico no Supremo e nun lío xurídico na Estrada. E agora queremos expropiar para meternos noutro lío xurídico, sin haber resolto os dous líos xurídicos primeiros. É dicir, isto é descerebrante total, baixo o meu punto de vista, por parte do alcalde. Esta é unha fuxida hacia ningunha parte. É unha fuxida hacia un estancamiento total do plan que vai a pasar nos próximos anos, independentemente da responsabilidade que poida ter o alcalde, máis o teniente de alcalde, con respecto aos problemas con secretaría. E veremos a ver como acaba todo isto, pero a nós, desde logo, non nos gusta que o plan aparezca nun xulgado cada día.